Ola, boas tardes. Unha tarde máis no Centro Galego de Barcelona, unha tarde de cultura, unha tarde connosco. Hoxe temos o placer de compartir a tarde esta horiña de cultura con Ramón Loureiro. Xa estivo con nós fai uns meses, pero hoxe queremos compartir esta hora con el porque, bueno, cumple os 25 anos na narrativa. Para todos aqueles que non o coñecen, Ramón Loureiro é de Sillobre, Fene, 1965, xornalista, compaxina o seu labor periodístico na Voz de Galicia coa literatura. Toda a súa ficción ten como epicentro a soñada terra do Escandoi, un territorio a medio camiño entre o mundo dos mortos e os vivos, ao pé do Atlántico. Hoxe, pois, queremos presentar o seu último traballo, que son Las máscaras del fin del mundo. Un traballo creativo, un traballo, pois, bueno, xa solo co título, pois, xa dice o creativo que é. Boas tardes, Ramón. Moitas Hola, gracias por estar connosco. Boas tardes a todos e unha vez máis moi agradecido, ademais nun momento tan especial como este. Moi agradecido. Teño que decir que queríamos ter a Ramón pois, celebrando connosco este 25 aniversario da súa literatura, pospómolo para o próximo San Jordi, para 2022, dado a situación que temos de emerxencia de coronavirus. Esperámoslo ter tamén en San Jordi 2022 e que comparta connosco o seu traballo e comparta un día do Libro da Rosa aquí en Barcelona, nas Ramblas, con todos os galegos e con todos aqueles que queiran pois compartir esta enaco de cultura. Loureiro, contanos como fixeches con este libro, porque a verdad que é un traballo de creatividade brutal. Pois verás, este libro non foise facendo un pouco a si mesmo. Non foi un libro que nacese para a súa publicación, ou cando menos non foi un libro que nacese para que se publicase en vida miña. Esa non era a intención, nin o foi xamais. Pero chegou un momento no que, por diferentes razóns, entre elas, por circunstancias que estaban a pasar varias das persoas que aparecían nese libro, pois tomei a decisión de publicalo. Estou verdadeiramente contento de telo feito, porque me pasa un pouco como a Tom Sawyer, que tivera a sorte de ver o seu funeral en vida, pois eu tamén vexo un pouco o funeral en vida coa publicación deste libro. Que ademais foi un libro que saiu da man da editorial Medulia, da editorial de Xulio López Valcárcel, unha editorial de poetas que fixo un libro que como xeto tamén é poesía, non? Un libro, non sei se se ve, pero que para min é maravilloso alumiñar, non? E que ten na cuberta unha foto feita por Daniel Díaz Trigo, por Premio Galicia de Fotografía, e unha foto maravillosa duns alabastros que están, viñeran de Nottingham, se non recordo mal, e que están na Catedral de Mondoñedo. Se me permitides, quería eu ler unhas liñas que están na contracapa do libro, non para aburrirvos máis do necesario, sino para dar un pouco conta do rexistro e do que aquí se di, non? É disto: el sol de la primavera iluminando la llegada del tiempo de difuntos y renegando a la vista está de los más que abolidos calendarios. Ya florecen de nuevo los frutales. Ahora sí que no entiendo nada. Tengo que confesarlo. Mi Leica ha vuelto a acompañarme cada vez que salgo de casa. A todas horas cantan los gallos y el barco de vela
que atraviesa la noche y la niebla, ha sido visto en el prado de madrugada. Dios nuestro Señor lee en lo más hondo de las almas. En la lejanía, alguien, imagino que a caballo, hace sonar una caracola, quizás convocando a los espíritus del aire. Eu creo que o libro, a min Deus non me chamou polos camiños da poesía, pero creo que un pouco poesía tamén, insisto, no sentido no que a poesía pois é ese camiño secreto que nos conecta co inmenso misterio que nos rodea. Eu non sei se é o meu mellor libro. Ser o meu mellor libro tampouco di moito, non é moi difícil iso, pero o que creo que si é un libro, para min era necesario, é un testemunho do meu tempo e da miña visión sobre o meu tempo. Está escrito cunha técnica que empecé a desenvolver, perdón pola pedantería, cando eu publiquei Al Rei dos Ángeles. É dicir, o escribín como se se tratase dun dietario, pero non un dietario para falar de min. Eu teño moi poucas cousas que dicir e moi pouco interese. Agora, o que si habito é un permanente afán de vivir cos ollos abertos, que esa é a miña profesión, e dar testemunho da verdade tamén. Da verdade non máis amplo dos sentidos do termo. Ademais, contar a verdade, desgraciadamente, como todos vemos cada día, neste tempo de ferro que nos tocou vivir, neste tempo de escuridade, é un costume que se está perdendo. Eu quero decir a verdade, tanto do que pasa por diante dos meus ollos, como do que pasa por dentro deles, como os personaxes dos meus libros que efectivamente están neste libro tamén das miñas obras de ficción, non? Se isto é ficción ou non, pois eu non sei. Eu creo que todo o que se soña é verdade. E máis, creo que as cousas existen xa, como tantas veces se dixo para ben, existen xa no momento no que son mencionadas. Nós somos fundamentalmente linguaxe, non? E como xurdiu o libro? Pois, insisto, o libro foi xurdindo pouco a pouco. Eu sempre tiven o costume de escribir en pequenos cadernos. Este foi o último deles. Os cadernos gustanme moito escribir en cadernos e con pluma estilográfica, escribir moitas veces nos cafés, e deses cadernos pois foron nacendo libros, e naceu este tamén. Do que podo decir, como xa dixen, de algún libro meu máis, que estou verdadeiramente orgulloso deste libro. E, ademais, saben vostedes que o digo así, en voz ben alta. Estou verdadeiramente orgulloso deste libro. Teño moitas esperanzas depositadas neste libro e cando digo isto, xa o digo sin ningunha falsa modestia. Como poden ver vostedes, é algo que digo imbuído da máis repugnante das vaidades. Sí, teño moitas esperanzas depositadas neste libro. Quero que este libro me sobreviva. É que non é para menos esta maneira de escribir que nada fácil de creación literaria e aparentemente tan dividida, pois non é nada fácil. Aparte que tú, bueno, nos lo trasladas como se fora un caderno, pero hai moito máis traballo de fondo. Contanos como dices que naceu desos cadernos nos cafés, que este estilo pois naceu pois da túa obra anterior,
Contanos un pouco, pois eso, o libro Mira, hacia onde vai. o primeiro que habería que decir é que foron moitos anos de traballo. Eu traballei neste libro a par que traballaba noutras cousas distintas. É dicir, este libro, pois non sei que período abrangue, pero quizáis 5, 6 anos. Nese sentido, e tamén queda fatal, pero que sexa eu que o diga, pero que lle vamos facer? Non está un para tratar de quedar ben, que é a gran obsesión do noso tempo. Non teño un interese en caer ben. Pois é unha obra monumental. É unha obra monumental. É unha obra monumental non só polas súas dimensións, é unha obra monumental polo esforzo que supuxo para min. O libro estivo a piques de poder comigo moitas veces e non me atrevería a decir que non teña sido así. Cando eu estaba ultimando o texto para a súa publicación, enfermei. E non enfermei un pouco, enfermei moito. É dicir, era algo que me corroía, non? Este libro é parte de min, insisto, como xa teño dito, é un libro escrito co meu propio sangue sobre fragmentos da miña propia pel. Eu non escribo para pasar o tempo xa pasa con demasiada rapidez. Xa un cuarto de siglo na narrativa, que se dice rápido. Claro. Bueno, son 25 anos de literatura e son 33 anos de xornalismo, que tampouco está mal. Eu vou cumprir 56 anos en xuño xa, aínda que a min me pareza mentira. Hai un par de horas a min pasoume unha cousa rechamante. Estaba lendo unha magnífica publicación, unha revista de estudos históricos, e vin que aparecía eu mencionado. A ver, non aparecía mencionado por ter vivido nunha cova, nin por ter brincado sobre un muro dun castelo. Tampouco son tan vello, pero aparecía aí por ter gañado a primeira edición dunha carreira moi famosa xa no ano 1985. En 1985. Que pasaron, cantos pasaron? Pasaron 35 anos e pasaron 45 kilos. É dicir, xa sabemos que non é sempre a mesma persoa, non? Pero o tempo foise con extraordinaria rapidez. Entón, eu creo que era Borges, sí, era Borges, perdón por tanta cita, quen falaba de deter o paso do tempo. Pois, Borges falou deso, evidentemente, do propio tempo. Pois eu tamén quero deter o paso do tempo. Vexo a morte cada vez máis cerca por circunstancias que non veñen ao caso, pois circunstancias persoais. Xa vin a morte cerca un par de veces, sei o que significa, non? Ademais, eu sou moi respetuoso cos lectores. Eu quero ter o máximo respeto coa xente que vai a unha librería e merca un libro meu, porque merca un libro meu e poderían estar mercando un libro de Faulkner, un libro de Joyce, un libro do máis grande dos narradores europeos vivos, que, na miña modestísima opinión, é o gran Pierre Michon, o de Lobo Antunes.
ou de Vilamatas. En vez de comprar o libro deles, ou ademais de comprar o libro deles, pois compran o meu libro. Entón, eu estou moi agradecido aos lectores sempre. E os lectores son parte da miña vida, e son os meus amigos, esos amigos que, na súa inmensa maioría, pois non sabemos nunca nin como son, nin como se chaman, nin onde viven, non? E si ben é certo que ao final nos quedamos sin celebración presencial destes 25 anos de literatura, pois grazas a ti, grazas ao Centro Galego de Barcelona, grazas aos galegos de Barcelona, grazas aos galegos todos, pois podemos celebralo desta maneira, que non nos podemos abrazar físicamente, nin sequera podemos tomar un café xuntos, pero eu hoxe, desde aquí, quero vos decir a vos, e quero decir a todos os meus lectores, e quero decir a toda a xente que fixo posible que os meus libros existan, pois o que decía Cunqueiro ao final da súa vida. Grazas. Verdadeiramente moitas grazas. Verdadeiramente moitas grazas. Bueno, os agradecidos somos nós que compartas este tempo connosco e que o próximo día festivo do Libro da Rosa compartas este día connosco. Teño que decir que a extensa obra que nestos 25 anos de edición destos libros xa falan os premios que recibes non solo como escritor, sino que tamén como xornalista non hai máis presentación. O que sí que teño que decir que esta última obra ten unha gran dificultade de traballo que, aínda que aquí nos comentaches que se fixo con cadernos un café, porque, eres así moi modesto, pero veixo que non é tan fácil, a creación literaria, porque uxe todos estamos afeitos a escribir, pero non a escribir creativamente na maneira que o fas ti. Como te xurdiron os personaxes? Como te xurdiron toda a trama que nos presentas no libro? Cada personaxe ten o seu propio recorrido. E algúns son personaxes reais da realidade física, e que están comigo sempre. É dicir, eu recordo un día, non sei que libro estábamos presentando en Madrid, en ámbito cultural, desto haberá 7 ou 8 anos, e decía a xente ali, mire, existe Lojito, o Lojito dos meus libros, que sí, claro que existe Lojito, que é un amigo meu, que se chama Lojito, o camarada, daqui de Sillobre, amigo, pois, dunha vida inteira. De onde xurdiu, por exemplo, o Príncipe de Dúas Cabezas? Pois, iso ten unha procedencia distinta. Eu perdín a miña nai sendo moi neno. Entón, eu non teño moitos recordos de miña nai. Durante un tempo escoitei a súa voz aínda, pero ora xa non a podo escoitar. Esquecina para sempre, desgraciadamente, iso me desespera. Pero eu recordo que, sendo eu moi neno, pois un día fomos ver uns parentes de meu pai a Terra Chá, a familia de meu pai a Terra Chá, e por algunha razón pois pasamos por Cospeito e estivemos vendo a Torre de Caldaloba. Entón, eu decía, un neno moi pesado, é dicir, isto de ser pesado non ven un tempo esta parte, xa me ven de serie. Entón, eu decíalle a miña nai que vivía ali. Entón, ela decíame que vivía un príncipe.
E eu dicía, pero que príncipe é ese? Ela dixo, un príncipe de dúas cabezas. Eu dicía, e que fan as dúas cabezas? E dicía ela, pois rifaban unha coa outra, discutían unha coa outra. Bueno, pois uns anos despois, miña nai xa morrera, e un luns de entroido, na nosa casa de Sillobre, que había ali, sigue habendo, agora é dun irmán meu, un forno, se facía pan, parou unha máscara que viña a cabalo nunha besta clara de crinas moi longas e traía dúas máscaras. Eu durante moito tempo, porque eu tivenlle medo, dei en pensar que tiña unha máscara a cada lado da cabeza. Non, en realidade o que tiña era unha diante e outra atrás, pero a mí me pareceu así. E cando entrou a mercar pan, antes de seguir camiño do mar, eu pensei que aquel era o príncipe de dúas cabezas que vivía naquela torre de Caldaloba que eu vira con miña nai, e empezou a fermentar en min a idea, pasaron décadas, claro, hasta que eso foi posible, que un día tería que contar a historia dese príncipe de dúas cabezas, un príncipe que soña cunha alianza imposible coas galeras normandas, e un príncipe que agora é parte da miña vida e as súas cabezas me falan, eu tamén lles falo. Todos os meus personaxes do que imos chamar ficción, por chamar de algo, son parte da miña vida, son parte da miña existencia. O Merlín dos meus libros, naturalmente, chamase Manolo, e foi libreiro de vello en Mondoñedo, e foi, por certo, moi amigo de don Álvaro Cunqueiro, moi amigo de don Álvaro Cunqueiro. El, na súa pequena librería, fixo nos anos 50 algúns dos primeiros escaparates que se dedicaron a Cunqueiro. De Manolo, do meu amigo, de Manolo de Mondoñedo, eu podo decir, sin medo a faltar a verdade, que el que quixo ser Merlín foi Merlín moitas veces. Como non vai estar Manolo nos meus libros? E moita máis xente de carne e oso, feitos de soños, todos eles me acompañan, e os que son de carne e oso camiñan algúns aínda pola vida, outros xa marcharon á outra beira do río, pero desde a outra beira do río eu creo que eles de alguma maneira siguen con nos. Perdón pola emoción, que non podo evitar nunca o falar de determinadas cousas. Bueno, é lóxico, porque ten un gran contido emotivo. Cambiando un pouco de tema, como definirías o teu libro? Xa que un libro pois tan creativo, tan original, como definirías esta creación túa que fixeches? Pois a verdade é que non sei, eu dicía antes que poesía, das cousas que vai escribindo a xente por aí sobre este libro, pois cada un ten unha impresión distinta. Algúns teñen a impresión de que é unha novela. Home, novela no sentido que lle daba o termo don Pío Baroja, que dicir, a novela é unha cousa na que oía todo, pois, nese sentido, pois é unha novela tamén, non? Pero eu creo, perdón por repetirme tanto, que igual que di o gran Lobo Antunes sobre os seus últimos libros, non son novelas, é poesía. Pois eu creo que isto, pois quizáis, pois sexa poesía tamén, non? Pero non me atrevo a dicir. Desde logo é unha parte de min. É unha maneira de dar as gracias, tamén, como decía don Álvaro, por vivir neste tempo e por ser amigo voso. E aí están
Las máscaras del fin del mundo, non? Non sei se isto contesta unha pregunta. Sí. A pregunta supoño que non, pero a xente me pregunta estes días, eu nunca sei pois moi ben que decir, bueno, hai unha, se se tratase de quedar ben, que non é a miña intención, sempre digo que non é unha intención que eu non tive nunca tratei de caer simpático, non? E non entendo tampouco o afán que hai neste tempo de querer caer simpático constantemente, non? Eu creo que cando un xa non estea, que o recorden, quizáis por ter querido facer mellor a vida dos demais, pero por ser simpático, pois non, perdón, que cando reflexiono sobre isto se me vai ao santo ceo, pero que claro, eu non podo evitar acordarme de Pla, acordarme de Don Juan Benet, acordarme de tantos e tantos escritores magníficos que non quixeron ser simpáticos tampouco, pero bueno, non nos perdamos en anecdotarios que non é a cuestión. Non é o momento, pero bueno, ganas non me faltan de contar algunhas cousas. Lendo un pouco o libro, poderíamos decir que este libro, Las máscaras del fin del mundo, sería unha mirada crítica sobre a actualidade de hoxe? Eu creo que unha mirada crítica sobre o noso tempo, no sentido de que eu estou moi preocupado pola maneira na que o noso tempo renuncia á liberdade. A liberdade propia, a liberdade dos demais. Non se pode renunciar á liberdade. Sin liberdade non merece a pena vivir. Eu necesito a liberdade constantemente, non? Eu son moi poucas cousas de maneira decidida, porque non son prácticamente nada, pero se tivese que definir a mí mesmo, diría que son esencialmente cristián, esencialmente galego, que ademais ser galego é unha das maneiras máis fermosas que existen de ser español e, por suposto, de ser europeo. E diría, sobre todo, que son un home libre. E que son, no sentido que os galegos lle damos o termo un creedor. Non son un creador. Non teño ese talento. Pero sí son un gran creedor. E como hai anos me decía Basilio Osada, que eu tanto quero e tanto admiro, estábamos facendo o camiño de Santiago en Galicia, e me decía que el percibía os pasos, como nos acompañaban todos os que fixeran eses camiños antes, noutro tempo. Eu daquela non percibía, pero agora sí. Perdón porque me saen ramas constantemente, pero si quero dicir o que antes me quedou sin decir porque se nos foi o santo ao ceo, que era, me decías, bueno, como ímos a definir este libro? Mira, se fora para quedar ben, diríamos que é un diario, no sentido que lle daba Gonzalo Torrente ao termo, diríamos, é un diario con interpolaciones mágicas. E así quedaríamos magníficamente. Se fora para un suplemento dominical de algo, se levaban o titular. Pois sí, a verdad que sí. Temos que decir a todos aqueles que nos están vendo e escuitando que Las máscaras del fin del mundo ten múltiples números de contido, cada un dos 421 títulos. Sí, eu non o sabía, pero lín outro día que eran 421 entradas, sí, pero sí que non eran tantas, pero é que un libro... Bueno, por eso, porque eres moi modesto, pero te paras a contar e hai unha chea delas. Pensas facer unha continuación deste traballo ou... Mira, agora pásame algo. Ou tes outro proxecto en mente? Verás, agora pásame algo. Todos os meus últimos libros eu pensaba que ían ser
o último de todos os libros, o derradeiro libro. Bueno, pois hai uns días eu collín un caderno máis e tive a impresión de que algo viña camiño de min e puxeme a escribilo unhas liñas, tomei unhas liñas, incluso xa tomei nota de unhas liñas pero algunha intuición extraña, xa me equivoque, pero algunha intuición extraña me di que este é o último libro, non hai máis libros. Non hai máis libros. Non hai máis libros. Pero teñolle que dar gracias a Deus porque me deu tempo para escribir os meus libros. Eu creo que os meus libros están escritos. E teño un número razoable de lectores. Decía don Juan Benet de sí mismo, hombre, tampouco hordas de lectores, a verdade que hordas non, pero teño un número razoable de lectores moi leais. Moita xente que merca todos os meus libros un detrás de outro. E xente que antes lle daba as gracias e agora pois doullera de novo, non? E creo que é difícil que nos próximos anos vai a escribir outro libro máis. Creo que non. Creo que eso non vai pasar. Creo que non. Bueno, nos desde aquí animámoste a que sigas creando pues estos traballos geniais. Esperamos que poida ser así, podamos disfrutar contigo de outra obra. Pero aparte da narrativa, tes algún outro proxecto en mente de cara ao futuro? Porque non sempre preguntamos o mismo. Leemos o teu traballo, é unha genialidade, pero de cara ao futuro, tes algo en mente? Algún proxecto que, aínda que non sea escritura? Algúna vez pensei en volver en serio á fotografía, que levo, pois canto, 30 anos fora deso, non? Bueno, hai un libro, Aceros sobre el agua, que, bueno, colleu pulo de novo, pois, cando saiu no programa de Jordi Évole, bueno, que a él tamén unha vez máis dou as grazas e, bueno, pois, de alguma maneira serviu para rendir homenaxe de novo aos traballadores da construcción naval. Pensei volver, en serio, insisto, á fotografía. A miña Leica, pois, volve a ir comigo a moitos sitios de novo, pero vou facendo un carrete, eses rollos de película non os revelo nunca. De feito, moitos deles xa os tirei. Como tirei moitos cadernos que agora lamento ter tirado, non? O que si fago, en cambio, son Instagrams, é dicir, co móvil, pois, pequenos disparos, pequenos vídeos que non son fotografía, porque a fotografía é outra cousa. Como de verdade di, como moito acerto di Joan Foncuberta, a fotografía é algo que ten que habitar o territorio da memoria. A fotografía é o que merece ser recordado. Os Instagrams, as fotos que facemos coa cámara de teléfono, que nos mandamos uns a outros e que facemos e que disparamos aí de calquera maneira e todo eso, pois non son fotografías, son comunicación. Nacen enseguida desaparecen. E iso sí que me gustaría, pois, quizáis, poder volver á fotografía, pero non. O que quero que a Leica me acompañe e con eso xa está. Agora teño unha idade na que, ademais, pois, leo doutra maneira. Eso que me decía, unha vez o falei contigo xa, que me decía moi generosamente don Miguel García Posada. Decíame, un día usted verá el verdadero rostro de Cervantes. A mí eso me parecía só unha cortesía del, que era tan generoso tamén.
Pero agora sí que o vexo, sí. Sí que o vexo, claro que o vexo. Claro que Nos consta, seguimos por las redes sociales, que eres moi activo, tanto nos cafés e os teus cadernos creando, pero tamén, como dis tú, cas fotografías. Descoñecíamos que tiñas esa vertente creativa. Bueno, pues seguimos dicindo o mismo, si te animas, porque outro eido da cultura, si te animas a seguir ca túa leica e publicas algún, pues eso, algún libro de fotografía, aquí nesta plataforma xa tuvemos fotógrafos, esperamos te ver unha nova creación túa, aínda que non sea narrativa, que poida ser fotográfica, porque xa che digo, hai moitos fotógrafos. Entrevistamos ao fotógrafo de Lalín, que fixo un reportaxe sobre o Entroido, e creo que, bueno, por que non, é outro eido a ter en conta. Sabes que pasa? Eu cheguei moi novo ao tempo da fotografía documental, da fotografía humanista, da man de Koldo Chamorro Aranzadi, que foi un dos máis grandes fotógrafos europeos de sempre, pero aquel mundo estaba morrendo. Pasa un pouco que pasa tamén cunha determinada literatura, non? Ti dis, bueno, pois, de verdade hai un sitio para esta literatura, para este tipo de libros? Perdón, sí que hai un sitio, pero é un lugar moi pequeno, é un lugar moi reducido. Se a xente está noutras cousas. E, ademais, eu agora digo o que decía Carlos Casares. Non pasa nada porque a xente non lle gusta a literatura. Non pasa nada porque a xente non lle gusta a fotografía. Un bo libro o pode escribir calquera. Sexamos serios. Pero, en cambio, calquera non pode facer un pan ben feito. O meu avó materno, que foi o que me criou, meu padriño Ramón, era panadeiro. E o meu avó paterno era carpinteiro, o que viñera da Terra Chá. Eu creo que é inmensamente máis importante saber facer un bo pan, saber facer un carro ben feito, que facer un libro como os meus. Os meus libros non fixeron mellor a vida de ninguén. En cambio, si sabes cocer ben o pan, ou si sabes, pois, facer unha porta ben feita, xa non digamos un barco, non? Pois é bastante máis importante. Nos dices isto porque tes un carácter como tes, pero teño que decir que a túa creatividade por páxina hoxe é das máis extensas que temos. Non digo eu, díceo un amigo en común noso que te traslado, xa conoces quen é. Eu teño que decir que como punto final diría que unha extraordinaria creación, las máscaras del fin del mundo, e esperemos seguir vendo este traballo narrativo, ainda que nos digas que non, porque, bueno, por as circunstancias que nos estás contando, que sigas tendo ese hobby da fotografía que descoñecíamos, aínda que te seguíamos polas redes sociais, decirche que te esperamos no próximo San Jordi, no 22. Esperamos tamén poder celebrar os 25 anos na narrativa e tamén esperamos, si neste tempo temos algunha sorpresa túa por parte creativa, que eu seguro e espero que sea que sí. Ramón, moitas gracias por estar con nós. Teño que decir os que nos están escoitando e vendo en directo que o libro está dispor na librería de referencia, a Libri, na súa páxina web, podela comprar, podedes ir á librería, aqueles que non queiran sair e ir ao centro,
poder almercar no link que pomos nas redes sociais pois no vídeo, no YouTube, no canal de YouTube, vos lo traen a casa. A todos aqueles pois que estén interesados, aportamos tamén o link porque é moi fácil falar de cultura, pero tamén hai que pois facer pois que o autor poida comer e poida tamén vender as súas obras. Ramón Loureiro, moitas gracias por estar con nós esta hora, amigo mío. Esperamos te ver, como dixen, o próximo San Jordi. E a todos aqueles que nos están seguindo, moitas gracias. E aqueles que non nos poden seguir, teremos e estaremos no noso canal de YouTube para que poidan, pois, baixarse ou ver por streaming no noso canal. Moitas gracias a todos. Moitas gracias, Ramón. Boas tardes. E hasta a próxima semana. Ata logo. Ramón.